O DOGA publicou a redistribución de crédito da Convocatoria Única de Axudas para as Persoas Traballadoras Autónomas de 2025, co gallo de ampliar en case 300.000 euros ata 1,5 millón o bono remuda, que permitirá asegurar a remuda xeracional en negocios que funcionan, co conseguinte mantemento do emprego e da actividade económica local. Grazas a este aumento poderán atenderse 67 solicitudes, o total das presentadas que cumprían os requisitos, pertencentes maioritariamente ao comercio e a hostalería, e que recibirán unha media superior aos 20.000 euros por beneficiario, co obxecto de facilitar a nova andaina das empresas con outras persoas á fronte. Este incremento do bono remuda ata 1,5 millón coincide co orzamento co que estará dotada a medida no próximo 2026, no marco da Orde Única para Autónomos, que contará con orzamento próximos 41 millóns. A maiores deste aumento dun 20% no bono remuda, incluiránse outras novidades como a extensión ata os 24 meses da cota cero para as novas altas en calquera actividade asociada á agricultura, a gandaría e a silvicultura. Coa previsión de beneficiar en total unhas 9.000 persoas e negocios do colectivo autónomo. Cabe recordar que esta convocatoria do ano que ven volverá a aglutinar o Programa de Promoción do Emprego Autónomo, máis de 28,9 millóns, que consta da liña que garantirá a cota cero para novas altas durante 12 meses en xeral e doutra para impulsar o inicio da actividade e o mantemento de emprego. Así mesmo, inclúese o mencionado bono remuda, o bono autónomo, con 8 millóns para consolidar negocios con polo menos 42 meses de actividade, o programa Nova Oportunidade con 1,5 millón para apoiar a quen volve a emprender, e o bono autónomo Concilia, 750.000 euros con 3 liñas diferentes.